Bueno, estas nosas avoas probablemente se estén botando as mans a cabeza cando escoiten o que lles imos a contar agora. Bueno, resulta que hai anos, pois na súa época, dar a luz na casa, pois era o que había. Non había outra alternativa, daquela falecían moitos menores, moitos bebés. Bueno, pois agora parece ser que é unha tendencia crecente a de dar a luz os pequenos na casa. Hai uns días, con moi poucos días de diferencia, 2 bebés morrían en Madrid en sendos partos domiciliarios. Matrona, auga, trapos e pouco máis. Ata hai só unhas décadas, dar a luz na casa era algo habitual, por non dicir inevitable. O acceso á medicina era escaso e a atención sanitaria nin sequera chegar aos recunchos máis rurais do noso país. Cos hospitais e as ambulancias esta práctica caeu en desuso, pero nos últimos anos os partos domiciliarios están regresando. Moitas mulleres prefiren dar a luz no seu fogar por todo tipo de motivos, entre os que poden estar a comodidade do posparto. No teu fogar, cas túas comodidades, quero dicir, para a comodidade da muller, pois é distinto, non? Ten eso, pois, o seu ambiente, o seu fogar, estará ca xente acompañada por quen ela queira. Segundo os microdatos do Instituto Nacional de Estatística, en Galicia houbo 35 partos domiciliarios ao longo de 2024. Pero esta alternativa implica os seus riscos. Hai só uns días, Madrid foi escenario dunha dobre traxedia. 2 bebés faleceron tras nacer en senllos partos domiciliarios. En ambos os dous casos, producíronse complicacións durante o parto que obrigaron a avisar aos servizos de emerxencia. Cando chegaron ás vivendas, xa era demasiado tarde. Que condicións debe ter ese embarazo, tamén esa xestación, por exemplo, unha delas, que non é a xestación en sí, é a distancia dun hospital de máis nivel do teu domicilio onde vas a atender o parto na casa, e normalmente se pon uns 30 minutos aproximadamente, porque, bueno, pois se considera que esos 30 minutos son pois o tempo, pois eso, que as matronas poden facer as intervencións necesarias. En España, o parto no fogar non está recoñecido dentro do sistema público de saúde e o parto hospitalario é a opción escollida por case todas as familias. Con todo, dar a luz na casa é unha opción que consideran cada vez máis nais. Como se pode facer de xeito seguro? Que opcións teñen as nais para dar a luz na calidez do fogar? Pois queremos saber, porque hai nais que queren ter os seus fillos na casa. Estamos Rocío Padín con Raquel, unha muller que decidiu ter o seu cuarto fillo no seu domicilio. Por qué? Si así é, logo de 3 partos hospitalarios, Raquel decidiu que o seu cuarto bebé iba a chegar ao mundo aquí, na casa. E hoxe viñemos a falar con ela. Moi bo día, Raquel, como estás? Hola, bo día, Rocío. Que te levou a ti a tomar a decisión de que a túa cuarta filla ia nacer aquí en casa? Pois despois de 3 partos en hospital complicados, no que sufrín violencia obstétrica e foron traumáticos, eu decidín que a cuarta nacería aquí onde eu puidese ter a responsabilidade e sentirme apoiada e respetada. E como é esa preparación? Eu son auxiliar de enfermería e traballei tempo en paritorio, en quirófano, e ademais son bastante obsesiva, entón lín moitos artículos médicos, protocolos, tiña moita información. O equipo de matronas que me atendeu tamén contan todos os riscos, os escenarios posibles, como actuarían elas en cada caso. Entón, bueno, había moita información detrás desta decisión. E como foi cando chegou o día do parto? Pois foi maravilloso, a verdade, foi un momento super especial, un día máxico, foi bastante rápido, as miñas fillas estaban aquí comigo, puideron ver ese momento, e todo transcurriu ben. Porque todas as mamás poden ter ao seu bebé na casa? Non todas as mamás, hai unha serie de requisitos que cada equipo de matronas pon. O máis importante, igual que non pode ser o primeiro parto, ten que ser un embarazo de baixo risco, esperarse un parto de baixo risco, o bebé estar colocado de cabeza, bueno, este tipo de cousiñas. É distinto un parto na casa que un parto con matronas na casa, non? Exactamente, sí. Últimamente se escoita destes partos sen asistencia profesional. Bueno, ao final é unha decisión que cada muller ten que tomar. O importante non é onde, senón como, e a muller ten que poder decidir onde facelo. E existen riscos, Raquel? Sí que existen riscos, pero non é tanto
por ser na casa. Un parto é un momento que é de risco, aínda que sexa un momento fisiolóxico. Da igual que sexa no hospital que na casa. Pois Raquel, moitísimas grazas por atendernos. Xa ven, unha testemunha dunha cuarta nena que chegou a casa rodeada das súas irmás e da súa mamá. Grazas, Rocío. Pois esa é a experiencia de Raquel. Temos a comunicación con Iago López, o noso doutor de cabeceira, médico de familia. Ademais, no termómetro, Iago, que tal vos días? Entendo que estarías escoitando atentamente a testemunha desta muller, pero eu voucho preguntar claramente, é seguro dar a luz na casa, Iago? Non é tan seguro como eu quixera. Me explico, no noso traballo somente é aceptable unha situación de risco cero. Por outra parte, vemos que Raquel deu argumentos que son dificilmente rebatibles, é dicir, que se tivo 3 malas experiencias no hospital, é bastante normal que tivera aversión. E bueno, foi bastante sincera, dicindo que non calquera pode parir na casa, e ten razón. Pero, ainda así, eu sigo sendo partidario de que todos os partos sexan nun entorno hospitalario, porque incluso cando todo parece favorable, porque a muller ten demostrado a súa capacidade de parto vaginal porque tuvo partos previos e porque ten unha boa saúde, sempre xurden cousas que non podes prever porque non aparecían nas ecografías previas. Por exemplo, unha persoa que aparentemente non tiña placenta previa, pero resulta que tiña unha pequena lingüeta placentaria que no momento do traballo de parto empieza a sangrar ao bestia, xente que aparentemente non tiña o neno voltas de cordón ao redor do pescozo, pero resulta que empeza a coronar e ves que sí que hai voltas de cordón. E cando estás nun entorno hospitalario, desde que alguén chama alarma hasta que estás resolvendo a situación, pasa normalmente 2-3 minutos. Eso nin de broma pode pasar nun traslado a un domicilio. E che poño un exemplo moi concreto. Na miña primeira guardia de ginecoloxía estábamos vendo un parto dunha muller sana, normal, un parto sin complicación, de repente racha a bolsa e sai meconio, que son as feces do bebé. É dicir, o bebé facerase caca dentro da bolsa amniótica. Isto implica perigos que se inhala ese líquido amniótico, nace con unha neumonía gravísima, pero es que ademais se fixo caca no líquido amniótico significa que existía nese momento sufrimiento cerebral por parte do feto. Entón, que ocorreu? Racheo de aguas, alguén gritou "Meconio!" e de repente, como estábamos físicamente al lado do quirófano, en menos de 2 minutos, e aparte a muller tiña xa a epidural posta, con lo cual nin houbo que perder tempo en anestesiala, en 2 minutos ese rapaz estaba fora por cesárea, sen ningún dano no seu pulmón nin o seu cerebro, pero porque ocurriu todo en condicións óptimas. Eso nunha causa non acabo de ver como se podría pasar. Pero che poño un exemplo no ginecolóxico. Imagina que ti chegas a urxencias con dor de peito. Un dor que me relatas moi parecido a un infarto. Digo, vale, muller, nova, te fa un electro, é normal, as enzimas cardíacas son normais. Existe un porcento de posibilidad de que teñas un infarto, inda que todo sexa normal. É que digo, Rocío, tranquila, ti marcha para casa. Non me vale. Hasta que non teña un 0% de posibilidad de que ti teñas un infarto, eu non che vou aconsellar marchar para casa. E con isto faría o mismo, é dicir, sí, é probable que salga ben, pero ese non sae. Claro, pero Iago, pídoche brevidade última. Eu entendo que as mulleres como Raquel que deciden ter o seu fillo na casa infórmanse previamente, porque non é unha decisión calquera, e aínda así, con todos esos riscos que nos estás contando, que entendo que elas teñen claro, deciden facelo. Claro, o argumento máis repetido é isto que se chama violencia obstétrica, non? Para que a xente nos entenda na casa, pois esas malas experiencias no hospital. Facedes os médicos algo de autocrítica neste senso? A ver, bueno, eu sempre, de feito, nunca teño dado, o sea, nunca he abroncado un paciente na miña consulta. Eso que eu non traballo nun paritorio, porque a relación de poder entre un paciente e un médico é completamente desproporcionada. Se eu humillase a un paciente na miña consulta, sentiríamos como un cazador de focas no Ártico matando a palos unha foca bebé. É unha barbaridade. Existen compañeiros que non teñen esta e que deberían dedicarse a ser radiólogos ou facerse certas de mimbre, pero se non sabes tratar coa xente con respeto, deixa a medicina. É dicir, bueno, tamén a xente ten que saber que cando entra nun paritorio non entra en Mordor, sigue estando en España, que é un estado de dereito, e se alguén che humillou, eso é delictivo. É dicir, podes denunciar ao profesional sanitario que te fixo, pero temos que eliminar ese cancro dos malos profesionais para que a xente non teña motivos para buscar alternativas que para min son absurdamente perigosas. É dicir, que os médicos, por suposto, que temos que esforzarnos en tratar ben a xente como queríamos que nos tratasen a nós. Eso sen dúbida alguna. Sen dúbida ninguna. Un biquiño, Iago López, grazas por entrar connosco no termómetro. Loguiño.
Claro, a mí o que me preocupa, pregunto vos a vos en primeiro lugar, Patricia Ángeles, é que estas malas experiencias que pode ter unha muller pois, nun paritorio, nun momento tan delicado, non? Pois se faga unha bola de neve que derive en que estemos agora a que estén en boga os partos na casa, non? Eu é que neste asunto, Rocío, son moi belixerante. Eu teño 2 fillos que dei a luz nun hospital público, en concreto no de Santiago, e repetiría a experiencia 1000 veces, non por nada, senón porque ao final todo saiu ben, e o meu que eran partos naturais sin ningún tipo de problemas, por exemplo, que comentaba o doutor da doble volta de cordón, o meu fillo, un deles viña con doble volta de cordón. Se eu chego a intentar parir na casa, probablemente hoxe non estivese con nós e non me houbera perdonado. Entón, unha casa non é un hospital nunca, baixo ningún concepto. Dame igual que o hospital este a 10 minutos que a 5. Unha casa non ten unha UCI pediátrica que podes necesitar, nin ten todo instrumental que unha muller pode necesitar no momento dun parto. Así se creo que como nais temos que ser responsables, porque os hospitais, ademais, ora permiten parir de moitos xeitos, en auga, nunha postura respetuosa, elexíndose con epidural ou non. Entón, que necesidade hai de poñer en risco a un bebé e a unha muller nun parto nun salón? Pois iso me pregunto eu, Ángeles, a que atribúes isto? É certo que está todo o tema da violencia obstétrica, pero tamén é certo que hai, bueno, non vou dicir que é como unha moda, pero sí que ata hai uns anos ninguén se plantexaba esta cuestión. As nosas aboas botaríanse as mans á cabeza. Eu creo que tamén unha influencia que empezamos a ver que hai en países que normalmente sempre están nestas olas e acabanos chegando, os Estados Unidos. Incluso se puxo de moda as doulas. Aquí non sabíamos nin o que era unha doula, e agora moita xente, eu teño unha doula. Eu creo que estamos volvendo ás cavernas ou como? No, a ver, en Estados Unidos é certo que xa hai moitos anos que teñen os partos na casa, vemos que hai moitas famosas que elixen ter un parto na casa, claro, con todo que poden elas permitirse no seu dormitorio ou onde queiran, neste caso, parir. Pero tamén está esa figura da doula, que ali está moi regulada. Esa muller que atende, que acompaña na casa, pero ten unha formación que está totalmente, pois iso, regulada por lei. Aquí en España hai, pero é que non hai unha regulamentación, non está autorizado polo Ministerio de Sanidade. Eu creo que é iso que tamén creemos que podemos facelo e ás veces estamos asumindo un risco que non merece a pena. Eu quedome como co que dicía aí Patricia, non? Logo como podes perdoarte, non, se algo non sai ben, pois ter tomada esa decisión. Dende logo, un asunto para reflexión.